De contado xogamos por ese bote, pero antes recordarvos este teléfono 618-388-087. Se queredes vir participar ao Atrápame, xa sabedes o que tedes que facer. E igual vos vai tan ben como lle foi aquí a amiga Teresa a piques de pelexar por un bote de 38.300 euros. Imos, Teresa, confianza aí. Porque confiamos, non? Sí. Temos que confiar. Hai xente na casa esperando que leves cartiños, Claro. E o camiño xa sabes cal é. Vouche facer neste último minuto 5 preguntas. Por cada resposta que le acerte sumará 100 euros. E se acerta as 5, se fai pleno, levamos ese bote, Teresa. Levamos os 38.300 euros. 5 categorías hoxe, que son estas que che vou ler. Xogaremos con historia, música, cinema, deportes e anatomía. Un minutiño para levar 38.300 euros. Imos a por el? Imos. Pois veña, moita sorte. E tempo. Historia. En que cidade italiana naceu Marco Polo? Florencia. Non é correcto. Música. De que parte do corpo está a colgar Carlos Baute segundo a súa famosa canción con Marta Sánchez? Paso. Cinema. Quen é a actriz máis nova en gañar un Goya? Paso. Paramos o tempo. 21 segundos transcorreron e temos tempo a cavilar nestas preguntas as que imos volver. Teresa, buscamos unha cidade de Italia na que naceu Marco Polo. Así que cando cheguemos á historia, dime cidades italianas, a ver se alguna pode caer. En música, falamos desa canción de Carlos Baute e Marta Sánchez, onde está colgando Carlos Baute nese mítico tema. E en cinema, temos que dar coa actriz máis nova en gañar un Goya. A ver o que nos atopamos agora en deportes e en anatomía, que son as categorías que temos por diante. Continuamos, Teresa. Sí. Pois veña, imos aló. E tempo. Deportes. Que animal lle dá nome a un estilo de natación? Paso. Anatomía. En que órgano se atopan os músculos máis activos do corpo humano? Paso. Paramos o tempo. Parámolo a falta de 21 segundos. Pensa en animais tamén. Categoría de deportes, que animal lle dá nome a un estilo de natación. En anatomía buscamos un órgano, concretamente o órgano no que se topan os músculos máis activos do corpo humano, os que se moven máis veces nun día. Vai pensando que órgano poden estar eses músculos. E temos 21 segundos para darlle unha segunda pasada ou unha terceira, así que aproveita ben ese tempo, vale, Teresa? Veña, que seguimos. Volvoche empezar con historia. Preparada? E tempo. Historia. Cidade italiana de Marco Polo. Nápoles. Non é correcto. Música. Parte do corpo da que colga Carlos Baute, segundo a canción. No. Paso. Pasamos a cinema. Quen é a actriz máis nova en gañar un Goya? Paso. Deportes. Que animal lle dá... Volvoreta. Volvoreta é correcto, moi ben. Anatomía, órgano do corpo humano. A lengua. Non é a lingua, e pena. Pero ben xogado, Teresa. Moi ben aproveitado eses últimos segundiños para sumar cartos, esa volvoreta que apareceu para sumar aí na categoría de deportes. En anatomía, por exemplo, nesta última buscábamos os ollos, que son os órganos onde están os músculos máis activos, móvense unhas 100.000 veces ao día. En historia era Venecia, a cidade onde naceu Marco Polo. As mans é onde estaba colgando Carlos Baute nesa canción con Marta Sánchez. E a actriz máis nova en gañar un Goya era Nerea Camacho. Ti non gañaches un Goya de momento, pero que sí gañou Teresa con ese acerto. Son 100 euriños que van para as Pontes, máis que merecido. Ben sufrido, ben pelexado. En o próximo programa a seguir desfrutando e gozando. Xogaremos por 38.600 euros. Non o perdades. Ata a festa.